Pois a banda actual son Sara Vidal, que canta e toca percusións, Xavier Ferreiro, que toca as percusións africanas e latinas e fai tamén cousas de programación, Pachi Bermúdez, que toca percusións galegas e outras percusións máis relacionadas co ámbito celta, como o bodran, Xulio Varela, que toca o buzuki, Pedro Valero, que toca a guitarra acústica, o buzuki e a guitarra eléctrica, Eduardo Coma, que toca o violín, Xan Cerqueiro, que toca as flautas e o teclado, e eu que toco gaitas, acordeóns, diatónicos e zanfoña. Esa é a banda actual de Luarna Lubre. Por encima de todo, constancia e militancia polo país, pola cultura do país, eso ante todo. Somos un grupo moi metódico, penso eu, que un traballo moi constante, o resultado está aí, non? Que son 24 anos, son 11 discos, este último é un disco doble con DVD. Eu creio que atopa o Luarna Lubre tal como é, não? Isso é o fundamental, que não é, que muitas vezes a gente pode pensar, isto se retocou aqui, se retocou lá, não. É o que eu te comentava, que há muito pouca pós-produção e é a quem nunca tive a oportunidade de escutar a Luarna Lubre em direto, pois se pode ver ali perfectamente. Isso é o mais interessante. Pois é un xogo de palabras. Lubre era o bosque onde os druidas celtas facían os seus rituais. Naquel momento a influencia da música celta, irlandesa, bretona, escocesa era moi grande. Entón, este nome tiña moita relación con esta cuestión e decidimos poñerlle Luarna Lubre, esa luz da lúa no bosque sagrado dos celtas. Entonces, para min, Luarna Lubre, como definiría ahora mesmo? Pois creo que é un grupo que se vai adaptando aos tempos, pouco a pouco, dentro de un gusto e dentro dun respeto á música tradicional. Cambiar un membro do grupo, como é a voz, que é un elemento que marca tanto, pois hai unha pequena transición, non? De paso, e hai xente que lle gustaba máis a primeira cantante, xente que lle gustaba máis a segunda cantante, e xente que lle gusta máis a cantante actual, pero bueno, esas son as circunstancias da vida. Por Luarna Lubre pasaron non somente os cantantes, sino penso que cheguei a contar ata 16 músicos diferentes nas distintas etapas, porque claro, son 24 anos, en 24 anos pasan moitas cousas. En Cantabria, concretamente, xura da posibilidade ou falamos da posibilidade de facer un disco en directo, que era algo que viñamos barallando de moi atrás, e en esos 6 meses elaboramos o repertorio, e os días 22 e 23 de xaneiro, que foron os 2 días nos que se realizou a grabación no Teatro Colón da Coruña, pois fixemos este traballo que para nós é unha retrospectiva da nosa vida, dos anos que levamos facendo música. Son 2 discos onde se reflexa íntegramente o directo, e un DVD onde tamén está recollido o directo. Hai un documental no que nós contamos un pouco as nosas experiencias durante toda esta grabación, e un videoclip coa participación de Ismael Serrano. Pero hai moita ilusión e a verdade é que non houve pós-produción case ninguna, e iso é o máis bonito, creo, deste traballo, que se reflexa tal como foi esses 2 concertos, esses 2 días no Teatro Colón. Por iso moita ilusión e moi contentos co resultado final, non podería ser de outro xeito.